O obxectivo principal de Gastromar é potenciar as principais especies de peixe que se descargan na lonxa de Ribeira. Daí que no catálogo de petiscos que se poderán degustar nesta feira cobren especial protagonismo o lirio e a sardiña. Este año van 3 elaboracións con sardiña, unha que é mariñada en frambosa e laranxa, outra que é con unha coca que é algo típico da cociña mediterránea, sobre todo de Girona, a provincia de Cataluña, que vai con cebola caramelizada e tomate confitado en romero, un rock and roll, que é un perrito quente, pero de pan brioche, que é moi doce, tamén última combinación ca sardiña, que vai cunha salsiña de repolo e de pemento de arnoia ao carbón, confitado. E despois temos o lirio de Ribeira, que é unha das súas especies, para mí, máis destacadas. Con el vamos a facer tamén outras 3 degustacións. Unha é unha torrada con alioli e pemento de herbón, o lirio que vai forneado, queixo do cebreiro gratinado e arándanos, con un alioli moi suave de pemento de herbón. Outra é unha rocha, que aquí non se aprecia, pero é unha témpura moi dura, por iso se chama rocha, de lirio, con cremoso de Golfo da Ría, que é máis coñecido por wakame, o nombre que lle poñen os xaponeses, que non lo compran, pero realmente en todas as rías galegas producimos golfos, que é unha alga moi apreciada porque a folla ten umami e é moi salgada, pero que é o tronco pódese facer doce, que é o que vamos a incorporarnos na elaboración. E por último, un roliño de verduras que o ano pasado gustou moito e por iso este ano por demanda repetímolos, con un lirio frito, sen máis, e un pouco de tomate especiado. Complementan a oferta os reis do marisco, navalla, ameixa e nécora, así como o mexillón en 3 especialidades, en empanada, a mariñeira e en vinagreta de cítricos. Aqueles que o desexen poderán probar calquera destes 12 pratos na feira que abrirá as súas portas mañá a mediodía na Praza de España e se desenvolverá durante toda a fin de semana en horario de 1 a 4 e de 8:30 a 11.